Hoy en Ata Cociña viaxamos ata Tarragona para pedirlle sempre estada a salsa romesco necesaria para aliñar unha receita de coelles. Comer rabos de pasa é bo para a memoria, ou iso era rabos de pasas para que era? Ensinamos vos cal é a orde correcta de servizo dos alimentos e facemos o cóctel polo que Newton suspiraba cando dixeu en riba a famosa maza. Comezamos, pasade ata Cociña. Ola amigos, como podedes comprobar, o forno vai a ser parte fundamental na nosa elaboración de hoxe. Eu xa estuve botando un ollo ao desafío, pero se o queredes coñecer, vinde comigo. A ver que nos escribe hoxe. O noso correo de hoxe envíanolo Xosé Ramón, dende Moaña. El dinos que hai pouco estuvo visitando uns amigos cataláns e que gracias a eles descubriu o peixe con salsa romesco. Xosé Ramón pregúntanos se lle poderíamos, por un lado, amosar como se prepara esta salsa e tamén se o prato acepta modificacións en termos de xénero principal ou só se pode elaborar con peixe ou marisco. Ben, Xosé Ramón, pois o primeiro que che vou a decir é que sí que acepta modificacións. Neste caso, por exemplo, nos o vamos a preparar con coello. Pode acompañar carnes perfectísimamente. E a salsa romesco, que co que vamos a arrancar, decirvos que é unha salsa que se prepara sobre todo con diferentes variedades de pemento, hortalizas e froitos secos, améndoas, abelás. Vamos a ir traballando un pouquiño nel e eu vou vos falando tamén do que é a receita. Entonces, estas hortalizas, o primeiro que van a facer é ir ao forno. Nos, o que podemos facer, por exemplo, no caso do pemento vermello, se utilizamos pemento chouriceiro de maravilla, porque de feito a receita tradicional é con el, e podemos facer de diferentes xeitos, sempre ao forno, pero podemos facelo enteiro ou cortado. Vamos a gañar tempo na elaboración se o que facemos é sacar uns filetes de pemento e metelos deste xeito a asar. Vamos a desaproveitar esta parte. Entón, engraxamos un pouquiño a bandeixa de forno, na que van a ir as hortalizas para dentro, unha gotiña de aceite, e o que vamos a facer é, pois, cun anaquiño de pan, de papel ou cun pincel de silicona, esparcila un pouquiño polo fondo da bandeixa, de acordo? Deste xeito. Entón, o primeiro que imos colocar é o pemento. Fixadevos que sempre o coloco coa pel cara arriba e xa vos teño dito que as partes blancas intentámolas quitar porque de feito danlle pois un pouquiño de amargor. De acordo? Entonces van colocadas así, o pemento por un lado. Outra cousa fundamental para a elaboración da salsa romesco é o tomate. Vale, abrímolo pola metade, engraxámolo un pouquiño e queda colocado deste xeito, tamén na bandeixa. Bueno, dicirvos que a salsa romesco, como ben decía Xosé, é unha elaboración catalana, realmente da localidade de Cambrils, en Tarragona, e, como vos digo, ten parte de hortalizas, sobre todo pemento, tomate, etc. E o que leva tamén é ese aporte de fruto seco. Por un lado, pois, é moi vitamínica, polos pementos, sobre todo, teñen vitamina A, C e E, que son moi antioxidantes e moi bons por organismo, e para regular tamén as nosas defensas. E por outro lado ten o aporte de hidrato de carbono, de enerxía, que xa sabemos o que é, que dan pois os froitos secos, como neste caso utilizaremos a améndoa. Que máis verduriñas imos introducir no forno? Pois unha cabeza de allos. Vamos a colocar deste xeito, fixaivos. Cortámola enteira, con pele todo, e vai a ir deste xeito. Alguna vez tamén temos asado a cebola desta maneira. Isto o que fai é que a pel crea como unha capa, como unha especie de papillot, que tamén temos falado dese termo, e o que fai é que se confita dentro, de acordo? O que vamos a facer é, por suposto, engadirlle unha areña de sal, un pouquinho máis de aceite pola parte de enriba. Vale, todo isto, o forno, máis ou menos temperatura de 150 a 180 grados, hasta que todas as hortalizas estén completamente tenras, de acordo? Imos ao forno con elas. Temos as listas, entón agora o que vamos a preparar é o adobo do coello. Moitas veces sabedes que eu antes de facer as elaboracións pois doulle un selado previo. Neste caso non será necesario. O que vamos facer é un adobo moi saboroso e vamos introducir directamente ao forno. Entón, con que vamos a preparar este pequeno adobo? Por un lado temos manteiga de porco, de acordo? Podedela encontrar xa no supermercado, nunhas terrinas similares ás da manteiga, e a verdade é que aguanta sin enranciarse moitísimo tempo na neveira, o sea que podedela utilizar sin ningún tipo de problema. Entón, engadimos un pouco desta manteiga no bolsiño no que vamos a preparar o noso adobiño, e vamos a utilizar salsa de soia. Vai dar un cor, sobre todo, ao sair do forno, moi bo.
cartón, o que temos que facer é preferible ter a manteiga sacada do frío, pois con un pouco de anterioridade, para que este no que se lle chama en hostelería en punto de pomado, o sea, que sexa fácil de traballar e fácil de misturar con co resto dos ingredientes. Non vos pasedes co sal, que sabedes que a salsa de soya xa ten o seu punto salgado, ¿verdad? Ben, pois traballámoslo así un pouquiño e o que vamos facendo é collendo as pezas de coello e engraxándolas deste xeito. Sabedes que teño pois o coello despezado, non? Pois por un lado as patas traseiras, patas dianteiras e o que é o rable, que é a zona do centro das costelas e do lomo, cortados en tres cada peza. Paramos un segundiño e vamos á nosa sección de na que falamos destes mitos a cotío. De acordo? Imos o que hai de certo. Eu tiño un profesor de galego, don Anxo, que sempre me decía que comer rabiños de pasa axudaba a ter máis memoria. Isto é certo? Isto é completamente certo. As pasas e todos os froitos secos conteñen boro, que é un oligoelemento ou elementos vestixiais. Estos son esos elementos que temos no corpo humano nunhas cantidades ínfimas, pero que son hipernecesarios po bo funcionamento do organismo. De feito, sábese que o boro ten unha incidencia sobre a actividade eléctrica do cerebro. Por outra parte, tamén teñen un alto componente de hidrato de carbono, que sabemos que é pois unha fonte de enerxía. Por exemplo, para os estudiantes que teñen unha actividade mental bastante importante, pois están moi recomendados. Xa vos digo, todos os froitos secos, por ter boro e por ter hidratos de carbono, son moi importantes para a memoria. E, falando do que o rabiño, pois precisamente é o sitio donde máis vitaminas, nutrientes e elementos como o boro se concentran. Por eso precisamente se di que o rabo é bo pa memoria. O que non fagades é comer o rabo e tirar as pasas. Comemos todo dun bocado e listo. Vamos dispoñendo o coello, o que lle fixemos este adobiño coa manteiga de porco, soia, sal, etc., na bandexiña. Tedes que ter conta de que sexa unha bandexa bastante ampla para que non se superpoña, para que o dourado sexa o máis uniforme posible. Se vos fixades, eu sempre poño pois a parte agradecida ou a parte máis bonita cara arriba, pois tanto nas paletillas como nos muslos. E no lomo do mesmo xeito, a costela para baixo e a parte do lombo, a parte máis carnosa, para arriba. Non vamos a ter que botarlle aceite ni ninguna graxa na parte de embaixo da nosa bandeixa por precisamente a utilización da manteiga do porco no paso 1, vale? Pois simplemente limpamos un pouquinho as mans e vai para o forno. No momento que xa tuvemos as hortalizas, pois unhos 10-15 minutinhos a esos 150 grados que eu vos falei, podemos aproveitar a enerxía do forno, que é moi importante, subila a 180 e poderían convivir tanto o coello como as hortalizas dentro do forno perfectísimamente. Ben, por outra banda, vamos a seguir coas elaboracións. Unha cousa que non pode faltar nunha salsa romescu en condicións é un pouquiño de pan fritido, que o vamos a introducir despois cando fagamos todo o triturado. Entón, temos que ter aceite máis ou menos a unhos 180 grados, temperatura de fritura. Se está moi frío, enchoupa o aceite. Se está moi quente, doura antes de cociñarse por dentro e de poñerse crocante. Importante, pan de hogaza, é importante que sexa dun ou dous días de anterioridade, vale? Cando o introduzamos a fritir, ten que facer esta burbulla, senón é que está demasiado frío, de acordo? Decirvos, por outro lado, que teño aquí unha pota simplemente con auga, un pouquinho de sal, e botaremos unha gotiña de aceite, na que vamos a cocer unhas flores de brécol, como guarnición, vale? Utilizai a hortaliza que máis vos guste. Eu penso que é mellor que vayamos dun en un para controlar a temperatura. E o que vou a facer tamén é empezar a cortar as améndoas, inda que as vamos majar despois nun morteiro, venlle bastante ben un corte previo, de acordo? Ben, fixadevos na cor. Vale, vai collendo douradiño, non deixa de ferver para que non se enchoupe por dentro, pero tampouco un calor demasiado exagerado para que colla moita cor, de acordo? Ben, pois vamos a pegarlle uns cortiños, tampouco fai falta que bromatedes, xa vos digo que é un pouco para favorecer despois o seu mallado no morteiro. Unha pasadiña. Perfecto. Temolo aí
xa listo. Despois o que faremos é coller o morteiro e machucaremos tanto as améndoas como o pan. Despois integraremos as verduras, triturarémolo e xa veredes o remate final cun pouco de aceite para semi-emulsionar a salsa. Vale, perfecto. Este, como xa prácticamente está listo, vou coller un platiño cun pouco de papel secante, de acordo? Este se nos adapta perfectamente. Xa sabedes que todas as frituras, inda que teñamos todas as precaucións para que non se enchoupen no lume, temos que, dentro do que cabe, quitarlle parte do seu excedente en graxa e o facemos con este papel de cociña. Vamos con un e introducimos a outra, outro pan de hogaza. Se vos fixades, sempre que introducimos un xénero en aceite, canto máis burbulla bota, quere decir que está perdendo o seu contido en auga. Realmente o que ferve é a auga. Entón, cando deixa de ter burbulla ou ten moitísima menos, quere decir que xa prácticamente está completamente deshidratado. De acordo? Ten que dar crocante, como está este. Movémolo para que se desengraxe ben. E eu penso que con estas améndoas para o machucado posterior vainos perfectamente. Aproveitamos para pasarlle un pañiño e témolo listo. Vamos a meter xa o brécol a cocer, que xa vedes que temos a pota a ferver. Xa sabedes, hariña de sal. Nestas cantidades de sal, de auga tampouco é demasiado importante, pero dicirvos que o auga sempre ferve antes sin sal que con sal. Por iso, cando poñemos potas moi grandes, sempre se recomenda engadir o sal ao final, despois de que empece a ferver. Gotiña de aceite e xa botamos o brócoli para dentro. Vale. Xa sabedes, desfase térmico. Primeiro agua a ferver, despois agua con xeo. Vou ao conxelador a quitar un bolciño que xa teño preparado con xeo. Isto, xa sabedes, un par de minutiños e listo. Facemos un impas e preparamos un dos nosos clásicos tragos sin alcohol, mesturado non axitado. Imos a preparar hoxe un trago que se chama Fresh Newton. Empezamos cunha mazá Granny Smith enteira. Bueno, eu o que fixen foi apartar un lisco para a decoración, un par de ramiñas de coriandro e os zumes que vamos a utilizar. Bueno, zume de limón, 2 decilitros, e un pouquiño de kiwi ribes, 1 decilitro. Ben, xa sabedes que sempre que introducimos froitas con unha moi fácil oxidación, como por exemplo esta mazá, en particular a Granny Smith, lóxicamente sempre lle engadimos ese cítrico, como neste caso o zume de limón. Téndeo sempre a mao, polo que vos digo sempre, se fai falla estirar o trago un pouquiño, pero xa vedes que, en canto vemos que o vaso empeza a traballar perfectamente e o licuado é homoxéneo, xa podemos prescindir de engadir máis líquidos. Vedes que teño e aquí o vaso alto coa decoración e a nosa caniña. Aparte, a estes cócteles valle moi ben ese toque da erva, aparte polo sabor e pola frescura que lle aporta, por ese graniño tan fino que lle queda e que decorativamente, pois a verdade é que moi agradecido. Témolo listo e servímolo. Aí temos, fixadevos que cor verde intenso, verdad? Veña, imos aló. Pois aquí tedes o noso preparado de hoxe, Fresh Newton. Ben, sabedes que acabamos de sacar as verduriñas do forno e agora o que vamos a facer é triturálas. Se ben é certo que todo este proceso, na maneira tradicional, se faría no morteiro, eu simplemente no morteiro vou facer o machucado do que vos falaba antes e aquí imos a triturar. O pemento, inda que se adoita pelalo, como despois o vamos a coar, eu vou no introducir enteiro. No caso do tomate, no que vedes que solta pel con tantísima facilidade, pois sí que non nos costa nada quitala. Todo para dentro e o que vos comentaba do allo, fixadevos que parece que está completamente cru, pero se o levantamos, vedes que os allos están, mirade, apretos para que o vexades, completamente confitados. Isto realmente é un sabor increíble. Parece unha tontería, pero de facelo deste xeito a facelo de outro cambia o sabor completamente. E sabedes que fácil resulta limpalos. Vamos por aquí, todo para dentro. E isto ímolo a poñer a triturar. Vou sacar de aquí a bandeixa do forno para que non moleste.
Perfecto. E isto, sin o tenedor, sin o garfo, moi importante, poñémola a traballar. Vamos a tentar non darlle tampouco demasiada forza, porque sabedes que canto máis rápida sea o triturado, máis cor vai a perder. Entón vámoslo deixar así deste xeito. E imos aproveitar para facer, mentres eso se vai triturando, o noso machucado. Ben, améndoa, como vos dixen, aproveitar aquela que cortamos un pouquiño, que lle vai vir moi ben, un pouco do noso pan, que xa vos fixades que está completamente crocante, introducímolo. E, ainda que a receita original levaría o típico chile seco, eu, aproveitando que o teño, vou utilizar un chile fresco, de acordo? Vamos a cortalo un pouquiño nestas lamininhas e introducímolo. Vamos a engadir un pouco de sal. Normalmente adoitase a estes machucados engadir un pouco de sal para que axude, digamos, a que pois xéneros como a améndoa ou noutros casos o allo non se movan demasiado. Isto, pois, o que recorda tamén pois é unha picada destas que se utilizan prácticamente por todo o Mediterráneo e tamén no interior para enriquecer determinado tipo de guisos, non? Entón xa vos digo, a maneira tradicional sería facer este machucado e despois incluso engadirlle aquí esas verduriñas asadas que temos nos triturando de maneira mecánica e las pasando aquí hasta conseguir pois unha crema o máis fina posible. E ao final de todo, engadir un fío moi fino de aceite para que se faga unha especie de semi-emulsión. Vedes que o vou traballando hasta conseguir unha base o máis homoxénea posible. Se temos axudado un robo de cociña, tampouco fai falla que nos matemos demasiado, porque eu isto vou engadir para darlle o triturado final, de acordo? Bueno, xa sabedes que estamos a falar dunha salsa catalana, xa dixemos antes que de Cambriles, da provincia de Tarragona. Entón isto, pois, recorda un chiste de catalás que vou contar con todo o cariño, que fai un catalán cando sinte frío, cando ten frío. Realmente achégase a estufa. E cando ten moito frío, é cando acende. Ben, este temolo listo. Vou no pasar para un platiño para que vexades ben. Vou a retirar isto. Para que vexades o resultado final, vale? Ten que estar así ben pasadiño. E isto que vamos facer é integralo o triturado que estamos preparando na máquina. Vale, perfecto, deixamos traballar un poquinho máis, teremos que coala, simplemente o punto que nos quedaría, e botar o aceite. Entón, vamos a deixar traballar un poquinho máis, o coello tamén pouco lle falta para sair do forno, vamos a aproveitar para cultivarnos no ámbito do protocolo. Diccionario de boas maneiras. O menú, orden de servizo. Ben, está claro que nós non podemos botar viandas á mesa sin ton ni son. Lóxicamente, ten un orden. E este orden, normalmente, pois ven polo sabor ou pola intensidade, pola potencia dos alimentos. Está claro que se nós facemos un primeiro plato a base de chile picante, pois van a quedar as papilas gustativas dos nosos convidados completamente anestesiadas. Home, se non hai outro remedio, porque é o único plato que sabemos preparar, pois non temos, como vos digo, outro remedio. Pero senón, a orden lóxico sería, pois, dos máis suaves aos máis intensos. Deste xeito, escomenzaríamos sempre por sopas, cremas, consomés, é dicir, pois, platos de culler, tanto sexan fríos como quentes. Despois, iríamos, pois, a todo o que serían salteados, arroces, pastas, ovos, e despois xa pasaríamos o que sería o prato principal, ben sexa peixe ou carne. Se estamos a falar dunha comida destas pantagruélicas que se xunta coa noite, bodas, bautizos, etc., nos que aparecerían os dous, lóxicamente, primeiro peixe e despois carne. Despois iríamos o que é as sobremesas. As sobremesas tamén teñen a súa orden lóxica, vale? E aquí temos varias sobremesas, pero eu, antes de nada, eivos dicir que unha maneira moi boa de pasar, pois, do último prato salgado, como pode ser a carne, as sobremesas é o queixo, porque está un pouquiño aí a cabalo entre o salgado e o doce. Xa falando de sobremesas, como tedes aquí, empezaríamos sempre primeiro con froita fresca, despois pois iríamos a flans, cremas, mousses, etc., deixando sempre xeados e sorbetes para o final.
Ben, por outra parte, despois de todo isto, decirvos que desde o principio da comida non podemos privar os nosos comensais tanto de auga como de pan. E, xa para rematar, inda que non sexa vianda, non hai boa velada que non remate sin a copa e o puro. Lume, lume, tedes lume. Lume. Imos xa co remate do prato. Xa vedes, pois a salsiña ou introducirlle pois esa picada ou ese machucado que fixemos, a densidade que colle, non? Vamos agora a colocar tanto a guarnición como o coello. Vamos a cortar un poquinho estas flores de brécol que tiñamos fervidas de antes, acordádervos, e vamos a colocar pois unhas peciñas de coello. Neste caso, pois colocamos un par de lombos e unha paletilla, que sempre son pois as pezas que dan un poquinho máis de altura e un poquinho máis de xogo á hora do empratado. Dispoñemos tamén pois un poquinho máis de brécol e pois a salsa poderíamosla acompañar incluso dentro do morteiro ou nunha salsera aparte, e senón pois poñémoslle un montonciño no prato. De acordo, vou poñer outro cachiño aquí deste lado. Vale, témolo perfecto. Vamos pasar un papeliño. Vamos a rematar con algunha destas sales que temos por aquí. Neste caso, pois, como utilizamos o romesco, falamos xa dos pementos choriceiros, vamos a utilizar esta, que é unha sal en escama con ñora deshidratada. Poñémoslle un pouco por riba. E eu penso que con poñerlle unha herbiña fresca, neste caso vamos a utilizar romeu, vamos a pelar un pouquiño e deixámola deste xeito. A súa ramiña de romeu, se non queres ir o dereito, vas ao revés. Veña, aquí tedes o noso prato de hoxe. O coello con salsa romesco. José Ramón, xa ves que a salsa romesco é unha salsa ben faciliña de facer. Espero que a practiques na casa. E bueno, decirse que moitas gracias por enviar o teu desafío, e a vos todos os amigos da casa, animaivos, mandai desafíos, porque é xusto o que necesitamos para seguir cociñando aquí, en Ata Cociña.